A piscina de Noia abrirá as súas portas o próximo luns tras as obras de instalación de colectores do sistema de climatización e ventilación que suporán unha mellora das condicións de humidade. A colocación de unhas canalizacións en toda a dependencia onde está o vaso da piscina, eses colectores que teñen un diámetro amplio vai a supoñer unha mellora da extracción da atmósfera da piscina, vai a permitir unha mellora das condicións nos niveis de CO2 e tamén na propia climatización da mesma, reforza o sistema que viña funcionando actualmente, de tal xeito que se optimizan os parámetros de funcionamento da mesma, optimízase tamén o rendimento de tal maneira que baixe o consumo. A instalación de un equipo, unha nova bomba de calor, permite tamén dar unha resposta ante unha situación do tempo que tiña a caldeira antigua que podía dar problemas no seu día. Estas obras engádense ás acometidas anteriormente para a mellora da eficiencia enerxética como a instalación de paneis solares ou a reforma de algunhas dependencias interiores como os vestiarios. E isto súmase a outra serie de actuacións como a instalación de paneis solares, a modificación das tolvas de alimentación de peles de tal maneira que se consigue unha maior optimización e menos utilización de combustibles fósiles como o gasoi e tamén unha reducción do consumo da piscina. Levanos a cabo tamén ao longo dos últimos tempos a instalación de paneis solares na propia cuberta da mesma, e todas estas actuacións van encamiñadas a deixar unha piscina totalmente actualizada, cas melloras que se fixeron en accesibilidade, en compartimentación interior, a dotación de aseos de minusválidos e outros requisitos para que, digamos, ofreza un servicio actualizado. Ao longo das próximas semanas continuarán os traballos no exterior do recinto deportivo coa ampliación da plataforma e a instalación de elementos auxiliares. Estas obras serán compatibles co normal funcionamento das instalacións.